¿Podemos hablar? ¿Puedo grabar? Y puedo preguntarte por qué es esto que estás tocando É aquí. un instrumento que mete moito, moi sonoro. Ah, sí, Isto non é un instrumento para ensayar en casa. sí. Pero aquí tan lejos mismo da ciudad, así tan totalmente aislado, porque aquí incluso estás aí moito na orilla desto No, aquí. pero isto só publicidade neste sitio. Como se chama este sitio concreto aquí? Toda esta ladeira é Punta Herminia. Tu termina este Sí. sitio concreto, aí é un sitio No, non sei, moi bonito que hai unha brecha aí feita Sí. polo mar. Isto era unha É furna. unha especie de cascada aí. No, é unha... Son furnas, chámanse furnas. Cando o mar escava, vai escavando, Si vai erosionando, entón fai como unha cova. Aí atrás hai destas furnas, que son como covas, así metidas Sí, na terra. metidas no interior da terra, Eso, non? pero cando xa a funda se vence, por peso, porque foi erosionando o mar, cai para baixo. Ajá, Entón este é unha furna, un corte que fixo o mar. sí. Aí para atrás hai 3 ou 4 tamén, Moi ben. pero están a coberta. Hai acceso a elas, pode ser... Non, son peligrosas, é máis hoxe o mar está... Está mal. Non está mal, pero está o cambio de marea. Sí. O Bueno, cambio de marea seguindo coa entrevista, Dime. tú eres músico profesional ou eres aficionado? No, aficionado. Sí. Entón, que vas practicar? Que todos os días? Claro, no, cando se pode. Cando se pode? É Cando tes? Cando pode o tempo. Sí, non é? cando o tempo o permite, non? Realmente, eu estou ensayando, Sí. pero o ensayo na casa con este instrumento botamos veciños da casa. Sí. Todos os veciños, que é un instrumento que peta moito, é un Sí, instrumento sí, de exterior. Entón, onde toco na cidade? Pois teño que vir aquí ao monte. Este é o sitio máis perto que me queda, así, non? Por aí arriba, Sí. ou ao local. E logo ali na rotonda grande que escoita algo subindo pa torre, Sí, pero ao mesmo tempo escoitaba a xente. Aí ponse a xente que quere pedir. Ah, Son gaiteiros ou músicos que están pedindo, entón, sí. pero eu non vou a pedir, eu só estou Pero non ensaiando. fai falta pedir, a tocar, ali polo menos ver, pedir- disfrutaríamos desta música, non? Poñen aí A xente, a- os visitantes, Pero ali hai moi bons gaiteiros. sí. Claro. Tu eres de aquí, de Coruña? Eu son de Ourense. Ai, de Ourense, ai, Pero bonita. vivo aquí. Sí, vale. Vivo aquí. Bonita tierra, hombre. Sí, eu xa levo aquí moitos anos, pero son de Ourense. Vale. E a razón é esa, un sitio solitario que non moleste, que tamén hai xente que lle pode molestar. Sí. Que están paseando, están facendo deporte. A ver, os que estamos ensaiando non é unha cousa moi agradable a veces. Sí. Temos que repetir e tal. Eu, É un sintes sitio a de música, síntese desde alá, iso que? Porque hoxe hai pouco vento. Sí, chega a sentirse, eu sentín alá, por eso vim hasta aquí. Se co mar, o ruido do mar, e a distancia que hai, escoita a gaita, imagínese nun edificio. Sí, pois sí. E logo, esta que gaita é gallega, pero Sí, que esta é é algo unha- especial, como... No, é unha gaita normal, é unha gaita galega. O que ten é a gaita galega, o básico que ten é isto, que é o ronco, Sí. isto que é o de soplar, e isto que é o punteiro. A Soplar. maiores, algunhas gaitas incorporan estes dous, que son como dous, chamanlle a ronqueta e o chión, que son como armonías que fan co punteiro, teñen que afinarse moi ben para que vaya todo ben afinadiño co punteiro. Bueno, o punteiro é para soplar, non? Si, no, o punteiro Sí, é para os dedos, o de soplar é aquí. É de aí. Este non é un instrumento, é un instrumento diferente porque non estamos soplando e tocando. Aquí podo soplar e unha vez que este cheo fol, apreto aquí de brazo Sí. e salen as notas por aquí. Pois volvo a meter aire, que hai que estar aportando aire para que isto non se quede baleiro. Agora non toca, nin así. Non toca. Hai que sincronizarse, tocar, esa é unha soplar aprendizaxe. e máis Claro, é unha facer aprendizaxe. todo á vez. É unha aprendizaxe que hai que ir facéndose, a ir metendo aire, que non che queda a bolsa ou fol sin aire, e ao mesmo tempo unha presión constante aquí, unha presión de cóbado para que saia o son. Sí. Entón o son é sempre fixo, non é como outros instrumentos que podes matizalo, se sopras máis forte sale a nota máis fuerte. Aquí non hai, aquí hai que ter sempre unha presión constante e a nota aí non E aunque teña máis presión, o É sonido é igual, o mesmo, o sonido verdad? é o mesmo. E se ten menos presión, Un sigue sendo o clarinete, sonido tamén é un igual. clarinete, unha trompeta, un saxofón, se soplas máis, pode que a nota varíe.
Pero Sí. aquí non, aquí aunque apretes demais, a nota sempre é a mesma. Entón, o que ten este instrumento é que nunca para. Entón, é que ter moita habilidade para, se queres facer unha pausa na canción, Sí. soltar o... Soltar de golpe, deixar de facer presión. E ainda así, pode che quedar suando sí, un pouco. queda aí Pero, un bueno, remanente. Iso é a pericia do gaiteiro. Ese hai un remanente, verdad, non? Sí, De claro, aire. porque isto sempre está botando aire, aquí sempre ten que estar aire. Pero a veces que non queres que saia, que queres facer un silencio, tes que ter axustado de pouco aire aquí e de presión ninguna. Claro, Entón para. sincronizar ser Claro. dúas cousas Sí, a vez. son moitas cousas, é soplar, é codo, Bueno, pero é xa de- para terminar, é unha gaita galega normal, pero é unha fuerte. gaita galega, totalmente, é das gaitas De toda a vida. de artesán. Claro, esta gaita é careira porque... Canto vale unha gaita destas máis ou menos? Estas gaitas, ahora mesmo, a mellor... É pola madeira, O que Sí. encarece a gaita é a madeira. É a madeira, sí. E esta chamase ébano. Perdón, ébano. É un que se chama granadillo. Sí. E ten a mesma... A ver, o ébano é máis caro porque é unha madeira moi noble e é negra, non é? Pero esta é moi resultona pa a gaita porque aguanta moi ben os cambios de temperatura. Como é unha... Non dilata logo, non dilata nada, non? nin Non se escoucha. deforma o sonido. Non escoucha a Sí. madeira, non é que Sí. esta ten... É do 96, pois xa ten case 25 anos, entende? Sí, Está ben de a uso. madeira está... Sí, está como- chamase está intacta. granadillo. Despois leva aquí estas xuntas que son así adornos, son este alpaca, pero pode ser tamén de plata. Sí. Esta gaita agora mesmo andará polos 2.000 euros. Carai. Sí, sí. Hai nas máis caras, e máis baratas. 2.000 é o que pode valer. Bueno, o artesán este, porque hai moitos artesáns que fan e tal, pero este ten así como certo prestixio. Entonces, bueno, sí, xa sí. comprei fai moito tempo. Canto aire leva aí o centímetros cúbicos? Mira o que tardo en hinchada, mire. Botando, Aí está. Sí. Ahora está. Pero E ahora non soa, podes... non ve, non estás soa. nos- Teño que botarlle presión de cóbado. Sí, ten un... Bueno, vamos a ver. Vamos a facer Estamos dando un unha trato. clase magistral. Exactamente. Vamos a ver, Veo o que instrumento como peza é a hinchado. túa? Non é? Sí. E agora non perdo aire porque ten aquí unhas válvulas. Ah, ten un... Sí, é Claro, non isto ten sale. unha válvula de non retorno. Sí, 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 sí. Aquí non pode sair. Sale por aquí, por onde está o... Non lle enseñei a parte máis principal da gaita. Aí é palleta. Exacto. Esta é a parte máis delicada Sí. e a parte que hai que Esa ter... estropease, de vez Sí, en cando. moito. Sí, hai que poñerlle unha nova, E verdad? son caras, Sí. Unha destas vale 12, 14 euros. Di que é feita? Que Esta madeira é con se usa? cana. Fan unha cana, a cana normal, a cana esta que hai nos ríos, pé dos ríos ou así en zonas húmedas. E esta hai que traballala moi ben, os artesáns que a fan cunhas navalliñas, un corte, despois meten aquí esta xunta de madeira, unha brida, non é? Chamase o tudel. E nada, pois é un punteiro. Bueno, aí na forma de facela varía o sonido, o tono, ou non? Cada artesán fai unha diferente, e unhas sacan son millores que outras, hai quen se bota máis tempo con ela. Onde sale o tono, entonces? Que é o que Eso fai o tono? esta gaita está en do, chamase en do. Despois o tono varía na palleta e na longitude do punteiro. O se é así é un si bemol, o de re é máis cortiño hasta aquí, e despois hai o de fa que ainda é máis alá ao longo, ve? Sí. Entón, realmente a gaita vai ser a mesma. Home, hai que axustar aquí o ronco, tamén ten que axustar coa gaita, pero isto está todo, chamase gaita en do, é unha tonalidade. Sí. Hai 3 tonalidades que son as que máis se usan. Está logo aí na do medio. Logo. Esta é a do medio, sí, é a máis común. Sí, E despois está a de si bemol, que tamén Sí, é máis. moi boa para cantar, para cando se está tocando con outra xente, o tono de si bemol é como máis apropiado. Este é moi forte, é moi... Para mulleres vai ben, pero para os homes non vai ben o cante aquí. Este que é para música, entonces, para Si, escutar no, para o como... que sexa, para Sí. música ou Pero para non para o cantar. cante tanto como para... Sí. Ahora, si para facer ben
o cante con homes, se cantan homes é mellor a de si bemol, porque é un poquinho máis grave e adáptase mellor ao ton que temos os homes. Pero o normal é que as gaitas están pensadas para tocar con instrumentos, con percusión, e facer música para bailar, pero bueno, a veces tamén se bota a gaita para cantar, pero entonces só toca unha gaita ou dúas, todo máis, senón as gaitas tiran tanto e son tan fortes de son que apagan as voces, teñen que ser moitas voces, porque unha gaita é moi poderosa, pode estar con 5 ou 6 homes cantando e notase máis a gaita que a voz do home. Entón non é un instrumento así moi para o cante, é máis ben para a festa de bailar, para cando hai bailadores. Que se escoita moito. Eso, os bailadores escoitan, ben a gaita, non é como un instrumento que se queda... Elevan o ritmo da música que escoita, non? Claro, aquí ahora tocas ritmos que son xotas, muñeiras, bueno, pasodobles e así. É que peza tes aí especial para de vídeos que vive, para YouTube, para dedicarlle aquí un momento, a ver. Bueno, non sei, eu ando tocando varias. Che veña a ti. Pois, eu, a verdad que toco de todo, pois non sei, podo tocar... Unha muiñeira clásica, muiñeira gallega, non? Unha muiñeira moi coñecida, que é a de Chantada, logo. Bueno, pois vale. Muiñeira de Chantada. Muiñeira de Chantada, venga. Eu son un aficionado, non son un profesional. Bueno, o caso é tocarla ben. Corte que está moi ben. bueno, pero para muestra vale xa.